Bueno, hola, muy buenos días. Realmente yo estoy muy emocionada de estar aquí. Me gustaría poder hablar en gallego. Soy de C, más gallega no puedo ser. Y de generaciones y generaciones, pero por los defectos de esas tierras algunas veces, bueno, pues fuimos bastante bien colonizados y mi lenguaje materno es el castellano. Creo que ni María, ni Xavier, mi familia política, ni Saletiña, ni Xavier ni yo me reconocerían hablando en castellano. Eso sí, os voy a prometer algo que no es usual en mí, que es que voy a ser muy breve. Y para ello, además, voy a sujetarme un poco a lo que aquí he escrito. Digo que en esta mesa confluimos hoy 5 mujeres, 4 relatoras y yo misma en calidad de coordinadora, y creo que puedo hablar en nombre de todas y cada una de nosotras al decir que estar aquí en un homenaje a María Xosé Agra nos produce una profunda satisfacción emocional e intelectual. Hace apenas 2 meses yo publiqué un texto cuyo título hará que no sea necesario entrar en mayor detalle: Las edades de Cristina o cómo declinar en primera persona la ética del cuidado. No es por egocentrismo solo lo de las edades de Cristina. Aquel día había muerto, cuando pensé el título, aquel día muriera Almudena Grandes, y entonces era un poco utilizar una novela que a mí me había marcado para ponerlo aquí. El texto está dedicado a las michinelas, que eran y son mis eternas cuidadoras, e incide, a través de mis etapas vitales, en la genealogía de mujeres que en mi vida me han llevado a ser quien soy. Al hablar de la década de los 80, digo, y me cito a mí misma: a finales de los años 80 tuve la fortuna de unirme a un grupo de mujeres de la Facultad de Filosofía de Compostela que, bajo la dirección de la profesora María Xosé Agra, participamos en un seminario sobre estudios feministas. Desde ese momento, tanto el feminismo como la persona de María Xosé Agra Romero se han convertido en parte de mí. La Agra, por maestra y amiga, inmensa en ambas facetas. El feminismo, porque me permitió adiestrar la mirada y se convirtió en un credo total. Hoy sé que esta descripción refleja cómo ser verdaderamente amigas, en un sentido profundo, íntimo, político y feminista. Y sé que esto es algo que trasciende mi biografía en relación a María, porque desde hace muchos años para mí ella ya es Mariña y no la Agra, y penetra de lleno en el vínculo que María Xosé Agra tiene con todas y cada una de las mujeres que ocupan hoy esta sala y, en particular, creo que esta mesa. En palabras de Eda Gapiola, la amistad, me parece, se construye con un pie en lo privado y el corazón y el otro en lo público, político y del pensar juntas, con todo lo que esta dimensión conlleva de valores y de profunda responsabilidad personal, social y humana. Hay días para pisar fuerte con el pie en lo privado y en el corazón, y de esos ya hemos compartido muchos, buenos, malos y de todo tipo, pero cuantos más haya, mejor. En ese pisar fuerte con lo privado y en el corazón, hay teóricos, de estos que no son muy filosóficos, que yo llamo de nutricosmética, que hablan de la autoayuda y este tipo de cosas, pero que son mucho más leídos que los textos filosóficos, que hablan de que a lo largo de la vida uno, excepto aquello que le ha tocado de familia, elige a 5 personas. Yo sí tengo que elegir a 5 personas que forman parte de eso, lo más íntimo. Por supuesto, una es María, y además, en ese sentido, es una persona muy grande y muy gorda, porque lleva un equipo sin el que para mí María no es María. Xavier, mi compañero en las aulas y en muchas cosas de la vida, al que quiero un mogollón. Por supuesto, Xavieriño Junior y mi ahijada, que es la hija que no tengo y que he adoptado. Es Saletiña, que bueno, es hoy creo que verdadera heredera de esa palabra que vale la pena y a la que quiero y admiro, como ella sabe. Pero hay días, otros, como el de hoy, y en particular con las personas que me acompañan en esta mesa,
en la que lo que hay que incidir es en ese espacio de la palabra, de lo público y de lo político. Y eso haremos a través de las voces de Yolanda, Raquel, Natalia y Siana. En esta dimensión política y pública de la amistad entre mujeres hay que destacar algo muy especial, el pensar juntas. Y yo añadiría la continuidad de la tarea del pensar en términos que reflejaba Penélope, un pasito adelante, atrás, reflexión y dejar huella. Yo creo que de las mayores satisfacciones y orgullos que pueden existir en alguien que sea docente es precisamente ese sentido de la continuidad y del dejar huella. Lo explicó perfectamente Mamen en su intervención. Desde aquí, la enhorabuena porque ha sido realmente brillante. Sin más, paso a presentaros brevísimamente y siguiendo el orden de intervención a quienes me acompañan en la mesa. Siana Huete, de la Universidad de Santiago, nos propone hablar de presuicios na escoita e outras formas de ignorancia, algunhas caras da injusticia estructural. Siana, como veremos en lo poquito que puedo decir de su currículum, pero luego a través de sus palabras, pues ahonda en dos de las cuestiones vertebrales de la filosofía de María Xosé Agras, justicia y feminismo. Siana se ha graduado en filosofía en la Universidad de Santiago de Compostela no hace mucho, en el 2019. Ha cursado el Máster Interuniversitario de Lógica y Filosofía de la Ciencia y actualmente forma parte del grupo de investigadoras Polis, Justicia e Igualdad de la USC y desarrolla su tesis enfocada en la cuestión de la injusticia estructural mediante los recursos que proporciona la epistemología feminista, la filosofía del lenguaje y la teoría crítica. Sobre todo ello ha publicado ya varios artículos. A continuación, tomará la palabra Yolanda Martínez, de la Universidad de Santiago. Su propuesta de hoy lleva por título «A propósito dos novos suxeitos emerxentes». Yolanda es profesora ayudante, doutora del Departamento de Filosofía e Antropoloxía da Facultad de Filosofía, licenciada en Periodismo en el 2004 y doctora en Filosofía en el 2009, con una tesis titulada «A igualdade sexual na diversidade cultural». Forma parte del grupo de investigación Xusticia e Igualdade, do equipo de investigación Reproducción Biológica, Reproducción Social y Esfera Pública. Si analizamos sus líneas de investigación, encontramos una profunda identidad de intereses con la profesora que le dirigió la tesis, María Xosé Agras Romero. Tales líneas se vertebran en torno a la ciudadanía desde una perspectiva de género, aunque ella, porque aquello de las nuevas generaciones, mete elementos de la tecnología que a mí me superan con mucho. Fruto de su investigación son múltiples artículos publicados en revistas de altísimo índice de impacto. Nuestra tercera relatora será Raquel Fernández. Nos propone como título de su intervención «Acción e pensamento». Otra vez, la cuestión política de la igualdad y el feminismo protagonizan el currículum de esta relatora graduada en Historia por la Universidad de Santiago. Su investigación gira en torno a los movimientos sociales y las mujeres. Su trabajo, fin de máster, titulado «Movimientos feministas organizan na Galiza durante a transición». Fue ganador de la segunda edición de los Premios Valedora do Pobo. Cerraremos el turno de intervención otorgando la palabra a Natalia Paleo, doctora, se me fue Alicia, doctora en Ciencias Políticas por la Universidad de Santiago en el año 2015 y con una tesis sobre políticas municipales de género en Galicia que acabó por ser publicada como libro en la editorial Jovento en el año 2018. Actualmente es profesora ayudante doutora del Departamento de Ciencias Políticas de la OSC y forma parte del grupo de investigación Armela. Sus líneas de investigación, de nuevo, como en el caso de las otras relatoras, muestran lo pertinente y necesario de tenerte hoy en esta mesa. Estas líneas giran en torno al análisis de las políticas públicas de género, las políticas sociales y la participación de las mujeres y el pensamiento feminista. Es autora y coautora de múltiples publicaciones. Nada más que cederles a ellas las palabras, simplemente señalando
pues, dos palabras, dos conceptos, dos ideas que estuvieron, están en el pensamiento y el hacer de María y que trascienden y trasladan las voces de mis 4 compañeras. Son justicia e igualdad. Estas palabras resuenan como telón de fondo y tienen una actualidad sin límite. De justicia es, en este momento, repartir entre todas con igualdad el tiempo escaso que tenemos. La intervención será de 15 minutos, no más de 20 en ningún caso. También será de justicia luego reservar un tiempo, si podemos, para ampliar la voz a todas las personas de la sala que tanto quieren y tanto se enorgullecen hoy de María. Bien. Tiene la palabra con su propuesta como primera Siana. Muy bien, muchas gracias. Pues el tema que voy a tratar gira en torno a las epistemologías de la ignorancia y al vínculo estrecho que tiene la ignorancia con algunas formas de injusticia. Es parte de lo que estoy trabajando en la tesis y no pretendo aportar soluciones, pero sí destacar relaciones relevantes y la importancia de estas investigaciones. Voy a empezar presentando la noción de ignorancia comprendida desde estos marcos de análisis y el contexto en el que surgen estos estudios, destacando algunas ideas y conceptos centrales. A partir de ahí, dejando patente cómo se vincula la epistemología con cuestiones éticas y políticas, volveré a presentar la ignorancia como una práctica que en algunos contextos refuerza injusticias a la vez que las sostiene. Para eso explicaré algunos mecanismos que intervienen y en qué medida y a través de qué elementos se relacionan con la estructura social. Las epistemologías de la ignorancia son enfoques donde la ignorancia se comprende como una práctica sustantiva en sí misma y no ya como una brecha en el conocimiento o un conjunto de creencias accidentalmente mal formadas. De esta forma puede explicarse a través de las condiciones sociales que dan lugar a identidades, a ubicaciones sociales y a modos de formación de creencias epistémicamente desfavorecidos o defectuosos. En este sentido, algunas prácticas de ignorancia sirven para mantener o para reforzar relaciones de poder a través de los diferentes ámbitos de las prácticas sociales. Vale la pena mencionar que estas epistemologías no tienen una vida muy larga, pero sí una amplia trayectoria. Surgen con el auge de la epistemología social y feminista y de las críticas que éstas hacen a los supuestos de fondo de la epistemología tradicional. Desde Descartes hasta hace unos años, las preguntas relevantes en el estudio del conocimiento giraban en torno a los procesos de producción y de justificación de las creencias, pero de una forma marcadamente individualista, es decir, asumiendo que todos los sujetos y cada uno por separado serían capaces de llegar a los mismos conocimientos solo en virtud del ejercicio responsable de sus capacidades cognitivas y de los hechos a su alcance. A finales del siglo pasado, la epistemología social incidió en la ubicación social de los sujetos. Perdón, voy a beber porque... Decía que a finales del siglo pasado, la epistemología social incidió en la ubicación social de los sujetos y la tomó como uno de los elementos más relevantes a la hora de examinar qué se sabe, cómo se sabe y quién sabe, y defendió la idea de conocimiento como una práctica interdependiente. A su vez, las epistemólogas feministas y las filósofas de la ciencia empezaron a introducir críticas y nociones que supusieron un punto de inflexión en la forma de entender el conocimiento. La noción central fue la de conocimiento situado, la cual refiere a cómo los sujetos pueden llegar a tener diferentes conocimientos en función de su ubicación, tanto espacial y temporal como social, es decir, a cómo en virtud de estos condicionantes cada sujeto atiende o experimenta algunos rasgos del mundo y no otros. El cuerpo ocupa un lugar central, se habla de un conocimiento encarnado reglado por la perspectiva, otra noción central que hace patente la naturaleza del conocimiento como parcial, local y limitada, rompiendo con la idea de conocimiento objetivo. Sin embargo, esto no supone que no haya conocimientos peores o mejores. Al contrario, esta forma de hacer epistemología se constituye como normativa y se vincula con cuestiones éticas y políticas. Al reconocer que el conocimiento estriba en la ubicación social y que ésta a su vez determina qué se sabe y cómo se sabe, los procesos de formación y de justificación de creencias pueden ser evaluados como mejores o peores en función de las relaciones de poder y de autoridad que atraviesen las prácticas de conocimiento. A la luz de este enfoque fue posible detectar formas de injusticia específicamente epistémicas.
Es decir, formas de injusticia relativas a quién cuenta o no como sujeto de conocimiento, a cómo se distribuyen los recursos epistémicos, a cómo se bloquea la producción y la aplicación de estos y, más generalmente, a cómo se estructura la comprensión de una determinada realidad social en virtud de los recursos dominantes y disponibles. En este escenario, en el que se reconoce el conocimiento como interdependiente, es decir, en el que se reconoce que las prácticas de conocimiento están condicionadas por diferentes formas de dependencia y de opresión, pudo hablarse de ignorancia como una práctica sustantiva y se pudieron detectar en ella los mismos patrones sistemáticos y causas socioestructurales que en el conocimiento. Presento este recorrido no solo con la intención de contextualizar las epistemologías de la ignorancia, sino porque, aunque la situacionalidad del conocimiento y la relevancia de los factores sociales a la hora de estudiarlo nos parezcan evidentes, en general prevalecen algunas intuiciones vinculadas a los viejos supuestos individualistas e internistas de la epistemología tradicional en lo que refiere, por ejemplo, a la justificación de las creencias. Me doy cuenta de esto al presentarles un experimento mental a los alumnos de primero en torno a esta cuestión. El caso es el siguiente. Radha es una mujer que vive en la India rural y que sufre frecuentemente palizas por parte de su marido. Este le explica que lamenta tener que hacerlo, pero que la culpa es de ella por su mal comportamiento, por no ser lo suficiente, obediente o cuidadosa. Ella acaba sintiéndose avergonzada y culpable. Nadie que conozca ofrece una opinión contraria a la de su marido y, después de reflexionar a fondo sobre la cuestión, acaba creyendo que las mujeres merecen ser golpeadas por sus maridos cuando se portan mal. La mayoría de los alumnos se inclinan a pensar que la creencia de Radha, aun siendo falsa, está justificada, ya que todos los hechos en su entorno la empujan a creerlo y ella, a través del ejercicio responsable de sus capacidades, no encuentra una salida para rechazarla. Parece entonces que el hecho de que esté bajo condiciones de opresión ideológica no es suficiente, o no lo es, al menos intuitivamente, para considerar que su creencia no está justificada. Sin embargo, desde los enfoques sociales puede tratarse la opresión ideológica como una fuente de ignorancia de largo alcance que distorsiona la comprensión de la realidad y que impide la justificación de las creencias que se adquieren bajo estas condiciones. Esta ignorancia se configura a través de otras más concretas que dan lugar a injusticias específicas. Los prejuicios, por ejemplo, son indicadores de ignorancia que se sitúan a nivel del testimonio. El testimonio es una forma básica de producción y distribución del conocimiento en el ámbito comunicativo y en la sociedad, pero su éxito depende de la autoridad y de la credibilidad. Adquirimos conocimiento cuando confiamos en lo que dicen los demás, para lo cual el testimonio del hablante ha de tener cierto grado de credibilidad para el oyente, lo cual dependerá de cómo se relacione lo que el hablante dice con las creencias de fondo del oyente. Y además, el oyente ha de autorizar al hablante como conocedor o como experto, y para esto es necesario que el oyente sea capaz de reconocer sus competencias. Pero tanto las creencias de fondo como el reconocimiento de las competencias del hablante por parte del oyente pueden bloquear la credibilidad de un testimonio y la autoridad del hablante en virtud de ciertos prejuicios y otras formas de ignorancia distorsionantes, dando lugar a injusticias. Esto es lo que ocurre en lo que Miranda Fricker ha llamado injusticia testimonial. A través del poder identitario se devalúa injustamente la credibilidad del testimonio de un hablante y, consecuentemente, se niega su facultad de sujeto de conocimiento. Los prejuicios pueden definirse como sesgos cognitivos implícitos que nos predisponen para otorgar más o menos credibilidad al testimonio de un hablante. Se configuran en función del poder identitario asociado a los estereotipos. Los estereotipos son esquemas culturales cargados afectiva y cognitivamente, a partir de los cuales interpretamos tanto nuestra propia identidad social como la de los demás. Estos esquemas están construidos sobre la base de supuestos compartidos culturalmente que forman parte de nuestros supuestos de fondo y que en la mayoría de los casos son especialmente difíciles de detectar y de descartar. Son difíciles de detectar porque no son creencias aisladas, son parte de esa red estructurante y estructurada que funciona como condición de posibilidad de la propia cognición e inteligibilidad, de forma tal que parece que vienen dadas. Son difíciles de cambiar porque sirven como base para la coordinación social en un sentido en el que cuestionarlas atentaría contra el orden sobre el que descansan nuestros modelos de inteligibilidad. Es decir, son difíciles de cambiar porque funcionan y funcionamos a través de ellas. Y aunque funcionen promoviendo silenciamiento y discriminación, es difícil detectar lo que está mal. Funcionan como una norma y a medida que la seguimos la normalizamos más. Además, sobre la base de estas creencias y, por lo tanto, también de los estereotipos, comprendemos nuestra identidad social. Y cuando hablamos de identidades sociales nos referimos a las formas en las que nos figuramos el tipo de prácticas que somos capaces o no de realizar. La identidad social es relacional, está constituida por muchas dimensiones
y es el contexto el que determina cuáles son las relevantes para reconocer el rango de la agencia disponible. Entonces, interpretar a alguien a la luz de un estereotipo supone tener una idea rígida, preconcebida y naturalizada del tipo de prácticas que le son propias. Así, podemos desautorizar a una persona competente en un contexto dado porque, en lugar de prestar atención a las competencias que demuestra, interpretamos su identidad a la luz de un estereotipo que le niega esas competencias, por ejemplo, atendiendo a su acento, a su aspecto, a su género, a su raza o a su orientación sexual. De la misma forma, podemos devaluar la credibilidad de un testimonio en virtud del prejuicio asociado al estereotipo. Y, como consecuencia, se ignora el testimonio en el sentido de no considerarlo, de silenciarlo o de rechazarlo. Pero esta ignorancia es la punta del iceberg de otras formas de ignorancia más profundas que tienen unas causas y unas consecuencias estructurales. Escuchar o percibir en general es un ejercicio social que requiere una cierta apertura y sensibilidad. En algunos contextos esa condición está bloqueada por los propios recursos a los que tenemos acceso culturalmente, es decir, cuando se da bajo condiciones de opresión ideológica. En estos contextos estamos sujetos a una distorsión cognitiva que modela lo que podríamos llegar a escuchar, haciéndolo incomprensible y reforzando lo que creemos de base. Es en ese sentido en el que decimos que ignoramos activamente y que esa práctica de ignorancia es sostenida y sostiene los patrones sobre los que descansan distintas formas de opresión. Ignorar un testimonio bajo estas condiciones supone una injusticia que, por lo general, abarca mucho más de lo que ocurre a nivel del testimonio y tiene consecuencias que superan el daño que supone el silenciamiento. Esta forma de ignorancia responde a parámetros sociales de atención, relevancia o plausibilidad que modelan no solo los patrones de atribución de credibilidad, sino la inteligibilidad de ciertas perspectivas. Dentro de estos patrones entran en juego factores que componen la cognición y que se encuentran en una profunda interacción y retroalimentación, como la percepción, la memoria, el testimonio y el interés grupal motivacional. Entonces, si algo en esta cadena falla, tendremos como resultado una distorsión cognitiva o ignorancia que ya no será individual, sino social o de grupo, y que repercutirá o vendrá dado por cada uno de estos elementos que configuran y se configuran a través de la estructura de la sociedad. Entender de esta forma la ignorancia en el marco de una epistemología social, normativa y crítica permite entender la injusticia que supone la práctica de la ignorancia desde una perspectiva estructural que no necesariamente invalida, sino que complementa o extiende la fuerza de las explicaciones individualistas. Explicar la injusticia testimonial a través de los prejuicios de la audiencia implica o implicó en principio explicarla en términos psicológicos, dejando caer el peso del problema y de su solución a nivel de la agencia individual de la audiencia. Pero atendiendo la ignorancia activa a la ignorancia como práctica, pueden entenderse los prejuicios como un producto de la distorsión que tienen sus raíces a nivel estructural. Esto permite tratar la injusticia testimonial y otras formas de injusticia epistémicas o discursivas como expresiones concretas de la injusticia estructural, es decir, como fenómenos que se desprenden de cómo las prácticas sociales configuran nuestras ubicaciones sociales de forma que nos situamos en lugares que limitan nuestros espacios de posibilidades de elección. En esta medida, la solución pasará por examinar cuáles son las circunstancias estructurales que condicionan nuestra agencia en ese sentido y cómo y qué elementos de las estructuras orientan prácticas que sustentan injusticias, es decir, pasará necesariamente por la crítica, por señalar qué esquemas culturales definen nuestra identidad social, limitando injustamente nuestras prácticas. Los prejuicios intervienen en el fortalecimiento de injusticias estructurales en dos sentidos y en dos direcciones. Por un lado, bloquean la agencia y, al naturalizar identidades sociales, refuerzan estructuras injustas. Por otro, intervienen en los esquemas distorsionantes a partir de los cuales interpretamos la realidad y nos situamos en aquellos lugares que constriñen nuestra agencia. Volviendo con el ejemplo de Radha, y con esto ya termino, ella no puede llegar a creer que las mujeres no deben ser maltratadas porque el espacio que ocupa en la estructura de la sociedad, que se configura a través de distintas prácticas, incluyendo prácticas de ignorancia, limita sus posibilidades de acción, definiendo su identidad social y, al tiempo, bloqueando el reconocimiento de que las cosas podrían ser de otras formas. Podemos decir, a modo de conclusión y para explicitar la relación de la injusticia estructural con la ignorancia activa, que uno de los pilares sobre los que descansa la injusticia estructural son aquellas prácticas de ignorancia que construyen los imaginarios distorsionantes a través de los cuales interpretamos nuestra realidad social y nuestras identidades, reduciendo el abanico de agencia de algunas y bloqueando el reconocimiento de lo que está mal.
gracias, Siana, enhorabuena. Las palabras han sido preciosas y también es precioso esa actitud de querer tomártelo absolutamente en serio, con mucho respeto, pasando un poco mal rato sí, y el rato al se mismo pasa mal. tiempo estando aquí siendo valiente. Yo solo lo admiro y lo aplaudo Pues muchísimo muchas gracias. porque daba ganas de darte la mano. Ahí. Que lo has hecho fenomenal. Tiene la palabra Yolanda. No pasa nada, a ver se atopo. Entendo que vai co pasador, non? Sí, así non me che quito o sitio. Está, non? Sí. Bueno, bo día. Ui, a mesa queda curta. De protocolo, comecer agradecendo as xenerosas presentacións, gracias Cristina e os convites, gracias Carme, pero neste caso para min vai moito máis alá dun agradecemento ao uso. Esta ocasión prodúceme unha profunda honra estar hoxe aquí nunha xornada que lle rende unha máis que xusta homenaxe á miña querida mestra. Agra é un referente teórico, pero é tamén un apoio para toda unha xeración de mulleres feministas que vimos de atrás, un espello no que mirarse e un alento no que apoiarse. Unha muller que tece redes de saber e non só de poder, en alusión á anterior comunicación e como tamén dixo pola mañá Carme Adán. Como non podo esgotar o tempo da miña intervención, breve intervención, porque hai que compartir esos minutos, en agradecer como merece o seu labor, quixera resumir cunhas verbas que xa escribín nalgures. Grazas, mestra, por limpar de silvas os camiños e facer da nosa andainas, das que vimos detrás, pois unha xeira moito máis clara. Grazas pola túa xenerosidade e por trasladar ese compromiso coa xustiza e co compromiso teórico-práctico, aquí estou te parafraseando, co como estar e vivir xuntos, sobre todo nos tempos difíciles de cambios e crises que nos tocaron vivir. Titulei a miña intervención a propósito dos novos suxeitos emerxentes, porque, e aquí se mo permitides tomo de novo prestada unha frase, en concreto a frase coa que arranca o ensaio Olvidar a Clitemnestra, vivimos nun mundo complexo. Vivimos tempos convulsos, sí, caracterizados pola profunda crise da sociedade capitalista actual, pero tamén son, como din Fraser e Jaegui, e concorda María Xosé Agra, tempos interesantes. Segundo Nancy Fraser, é precisamente durante as crises sistémicas cando se avivan os debates que permiten avanzar. A crise económica e ambiental do 2008, estocada pola pandemia global da COVID-19, acelerou a caída de certezas e apuntalou a busca de novos puntos de arranque. Eses debates avívanse na luz das trincheiras, o lugar onde proliferan os enfoques alternativos, e ali tamén, nas fronteiras, é onde se moldean ata a súa emerxencia os novos suxeitos que van protagonizar esta breve charla. Precisamente, Fraser acuñou o termo loitas de fronteira para referirse a aquelas loitas que, e cito literalmente, estalan onde están as divisións institucionais constitutivas do capitalismo. Isto é, onde a economía se encontra coa política, onde a sociedade se encontra coa natureza e onde a produción se encontra coa reproducción. Son loitas endémicas do capitalismo que conflúen coas loitas de sexo e xénero e de clase. Pero que debates prenderon nestas trincheiras? Que visións alternativas nos trouxo de boa crise que levamos arrastrando dende 2008? Que novos suxeitos emerxentes podemos identificar? Para tentar responder moi rapidamente, insisto, a estas interrogantes, vou empregar o enfoque filosófico político feminista. É ben sabido, como sinala Mary Mies, entre outras, que no feminismo a práctica soe vir antes que a teoría. De aí a pertinencia de partirmos da análise dos movementos, que, segundo insiste Leopoldina Fortunati, son a forma de organización política máis compatible coas mulleres. O que non quere dicir que o feminismo sexa reductible a un movemento, senón, como ben apunta Agra, feminismo é política e é teoría política. É, seguindo a nosa filósofa compostelana, unha perspectiva privilexiada, nin exclusiva nin excluinte, para reflexionar sobre a xustiza e a igualdade no mundo contemporáneo. Dende a perspectiva da filosofía política, que aquí non podemos desligar da feminista, cabe lembrar que estamos ante unha disciplina de carácter práctico. Así, como sinala Marta Nussbaum, e como hoxe pola mañá repasou Carme Adán, tamén figura na extensa obra de María Xosé, situarse no contexto e na historia concretos é fundamental para poder aprender os significados. Dende esa óptica, a que mira cara ao presente para tentar responder á súa urxencia práctica, voume achegar ás fronteiras.
E vou non facer seguindo o consello de María Xosé Agra, máis que concluindo, escoitando, afinando o oído cara as demandas e os discursos dos novos suxeitos emerxentes fraguados ao calor das novas trincheiras. Se 3 son as fronteiras que sinala Nancy Fraser, 5 son os suxeitos emerxentes que vou a citar aquí moi rapidamente. Se ven cada un destes 5 suxeitos encaixaría mellor nunha das 3 parellas dicotómicas que no resto, ben poderían habitar as 3 fronteiras de maneira conxunta. Así, as mulleres migradas, o pueblo originario quichua de Sarayaku, as mulleres amazónicas defensoras da selva, a selva vivinte ou a natureza como suxeito de dereitos e as Kellys habitan as trincheiras entre a economía e a política, entre a sociedade e a natureza, entre a produción e a reproducción. Imos ver cada unha destas 3 fronteiras a través dos 5 novos suxeitos, pero o caso do extremeiro, onde a economía se encontra coa política, só citarei o primeiro suxeito emerxente, as mulleres migradas, polo que ten de xenealóxico. Como nos lembra Amorós, as mulleres estamos hiperrepresentadas nas fronteiras. No marco do debate entre o feminismo e o multiculturalismo, achegueime a relación das mulleres coa cultura a partir da aplicación práctica, é dicir, buscando un movimento nas correntes migratorias transnacionais femininas, unha trincheira que pon en conflicto a construcción patriarcal das mulleres como ese obxecto tradicional recluído na esfera privada, e iso contrapono á axencia que implica a mobilidade xeográfica. Para diagnosticar a súa mobilidade cultural, a das migradas, analicei o seu reducido acceso á esfera pública a partir da análise da prensa. Estaban representadas as mulleres migradas na prensa, na esfera pública, non nese público feble. Non, eran invisibles. E a anomia e a ausencia de cidadanía están ligadas a esta falta de visibilización. A súa voz non chegaba á esfera pública, á mediática, e a súa imaxe estaba distorsionada, porque ben se sabe que quen se move non sae na fotografía, e como lembra Amorós, la dona é móvile. Isto é, os fluxos migratorios estaban e seguen estando feminizados. A heterodesignación patriarcal das mulleres que migran e a súa falta de articulación como un colectivo político mantenas pechadas na inmobilidade cultural lonxe do modelo democrático deliberativo que propón Sheila Benjavid. Coa introdución simbólica das súas voces a partir dunhas enquisas que realicei na miña época doutoral, abríase un espacio para a denuncia, para a visibilización e para a autodesignación. Pasamos a outra das fronteiras, neste caso, onde a sociedade se encontra coa natureza. Aquí situei 3 suxeitos que están ligados entre eles. Vou a comezar con os povos indígenas conectados, e máis en concreto o pueblo indígena, o pueblo originario quichua de Sarayaku, que como se heterodesigna, que é un pequeno pobo indígena de pouco máis de 1000 habitantes, situado na Amazonía ecuatoriana, a horas de canoa ou de avioneta para poder contactar. É coñecido a nivel internacional pola súa resistencia fronte ao extractivismo e polo seu ciberactivismo. Sarayaku despregou unha estrategia multinivel como reacción á ameaza extractivista dende fins do século XX, fundamentalmente en 2002, e a súa defensa política, xudicial e comunicativa foi dende o nivel local ata o nivel global, dende a súa comunidade, as súas organizacións e asambleas, ata a Corte Interamericana de Dereitos Humanos, que dictou unha sentencia ao seu favor en 2012 que implica un avance dos dereitos dos povos indígenas. A victoria de Sarayaku, hoxe rostro da defensa, por exemplo, dos bosques primarios ou do activismo climático, protagonizando as últimas cumbres do clima, pivota na súa estrategia mediática clave no seu proceso de resistencia. Non é casual que contratase internet por satélite precisamente no ano no que emprende a súa loita xudicial contra o Estado ecuatoriano na Corte Interamericana. Sarayaku entendeu moi pronto a importancia da autodesignación, da comunicación e da súa presencia na web como ferramenta para conceptualizar e subxectivar, que diría Amorós. Coa súa presencia na rede contrarrestou o discurso mediático oficial que os construía como salvaxes e como terroristas, recuperando así o control sobre a súa imaxe e, polo tanto, sobre o seu territorio e sobre o seu destino. A súa emerxencia, a emerxencia da súa voz na esfera pública, permitiu proxectar a súa imaxe e desactivar os estereotipos dos que nos falaba antes Xiana, a vez que modificaba actos e decisións políticas. Os Sarayaku son indígenas do mundo agora. O seu éxito radica en que a súa política de representación ten en conta ambos os mundos, o indígena e o global. A hibridación que supón ver o rostro dun indígena maquillado con guito, como podemos ver aquí na imaxe, iluminado por unha pantalla dun iPad, é algo que xera unha reacción en Occidente que nos interpela e que nos obriga a revisitar o estereotipo e o lugar que lle temos asignado aos indígenas. Dalles acceso en tanto son o suxeito que se espera, é dicir, van coas súas pinturas faciais ou coas súas plumas, pero á vez abre a porta á reconceptualización, á repolitización, que ten lugar mediante as súas negociacións na linguaxe dos dereitos humanos, coa que emerxen como novo suxeito político.
Sarayaku está ligado a outros dous suxeitos, como dixen antes, os que alimenta. Un deles son as mulleres amazónicas, autodesignadas como Mujeres Amazónicas Defensoras de la Selva, un colectivo de máis de 100 lideresas indígenas da Amazonía ecuatoriana. Está composto por mulleres de ata 6 nacionalidades diferentes, entre as que figuran varias das líderes históricas deste pobo, de Sarayaku. Constituíronse en 2013 e o seu primeiro acto foi crear unha axenda de mulleres indígenas fronte ao extractivismo, redactar o que sería o primeiro manifesto que vai a elevar e a expoñer a nivel nacional a Declaración de Selva Vivinte, que é esa natureza como suxeito de dereitos que presentarei a continuación, que sería ese terceiro suxeito desta fronteira. Son un suxeito emerxente fraguado en reunións interculturais de mulleres promovidas ao abrigo da loita indígena e nacen como colectivo para, e cito as súas palabras, poñer en medio do debate a posición e necesidades das mulleres. Son un suxeito político cun discurso común, lazos de solidariedade, chamanlle o nespreiro, en tanto como as avispas, cando a unha atacan, pois van todas a ir rapidamente a axudar, é unha estrategia multinivel, dende o interno cara ao externo, dende as comunidades cara ás cidades e os centros políticos onde se toman decisións, donde elas queren e están presentes. Reclaman un diálogo intercultural como base para poder convivir no mundo interconectado con problemáticas compartidas como o cambio climático, do que tamén son rostro, apelando ao reforzo da xustiza global. Unha xustiza que tamén teña en conta a perspectiva das mulleres indígenas. Falan en concreto das violencias machistas que sofren elas, e cito literalmente, como maiores víctimas dos graves impactos socioambientais das operacións petroleiras. As mulleres amazónicas, en palabras de Nina Walinga, que vedes aí no centro da fotografía vestida de vermello, e que é quizáis o exemplo máis paradigmático pola súa proxección internacional, foi testemunha cando tiña 18 anos recién cumpridos nese xuizo no caso de Sarayaku na Corte Interamericana, ten múltiples premios internacionais, o último de Adena en 2018, e varias portadas dende o Vogue ata a BBC, en tanto activista climática. Ela di, e isto resume o que é este colectivo, que son unha ponte entre os dous mundos, Occidente e Amazonía, interpelándonos así, apelando aos universais para resolver os conflictos. E xa rapidamente, o terceiro dos suxeitos emerxentes desta fronteira sería o que eles chaman o causa xacha, é dicir, selva vivinte, sería o rótulo en quichua para a selva vivinte, é dicir, para a natureza como suxeito de dereitos. Vedes aquí o nome da declaración, é de 2012, a primeira vez que aparece este concepto de man de Sarayaku, aparece na sentencia do caso Sarayaku, polo tanto, está ligado a un contexto de resistencia política e xudicial. Nese mesmo ano, en 2012, o pobo en Asamblea Xeral aproba esta declaración e a partir de aí empeza a rodar, é dicir, é adoptada, adaptada e acollida polo resto dos povos da Amazonía, non só ecuatoriana, senón latinoamericana en xeral, e logo traspasa as fronteiras, chegando a ser presentado ante o Parlamento ecuatoriano para a súa consideración polas propias mulleres amazónicas que o abandeiran, e logo a nivel internacional. A última das presentacións nesta ronda que están facendo as mulleres amazónicas foi a semana pasada ante o Dalai Lama, como autoridade relixiosa, despois de pasar recentemente pola UNESCO e outras institucións internacionais. Estamos falando, polo tanto, dunha proposta de conservación, preservación e convivencia da selva amazónica que conta con dous acertos rotundos. O primeiro, a busca dun consenso global na liña dos dereitos humanos. Esa demanda de recoñecemento xurídico político presentan unha única proposta que pretenden que todos os povos indígenas adopten e que se recoñeza a nivel internacional. E o segundo gran acerto é a articulación que fai da conservación coa propiedade. O concepto de selva vivinte caracterízase polo seu carácter holístico. A selva é presentada como un ser vivo formado por todos os seres que habitan, un todo composto por varias partes, das cales o home, o ser humano, é só unha parte máis. Non é unha visión paisaxística, romántica ou puramente estética, como se pode presupoñer a un colectivo indígena, senón que é estructural funcional. En tanto, a base do recoñecemento da existencia dos habitantes da selva, o que eles chaman o Sacha Runacuna en quichua, cuxo benestar e transferencia da sabedoría é fundamental para a propia reproducción da vida en e da selva. É dicir, a clave política da súa proposta despraza os dereitos de propiedade do suelo e do subsuelo dos estados ás propias comunidades indígenas. En tanto, son as comunidades indígenas os intérpretes autorizados destes seres que habitan a selva e que son os donos, os verdadeiros donos da natureza. Nesa medida, podemos decir que a existencia deste concepto de selva vivinte, de natureza como suxeito de dereitos, é a condición da resistencia e da reexistencia dos amazónicos. E xa para rematar, imos ver
esa última das trincheiras, non? Esa última das fronteiras que sinala Fraser, o lugar onde a produción se encontra coa reproducción, que está habitada por varios colectivos. Centrareime nas Kellys, as mulleres que limpan, non? No acrónimo Kellys. Son un dos capítulos da longa e dura loita contra o patriarcado capitalista, que diría Heidi Harman, que mediante as súas técnicas subversivas intentaron desestabilizar o pretendido equilibrio da división sexual do traballo, fronte ao estereotipo das señoras da limpeza, servís, non cualificadas, dependentes e invisibles. As Kellys, tras case unha década de activismo dende a súa constitución en 2014, a partir precisamente das reaccións e comentarios online a unha noticia que se publicou no país, e logo a súa articulación xa como colectivo político inscrito en 2016, pois xirou, combateu ese estereotipo e contribuiu a mostrarlle á sociedade a súa axencia, protagonismo, un discurso de dignificación dun traballo duro pero non sucio nin servil, a defensa das súas habilidades como profesionais, o carácter esencial das súas tarefas, a reivindicación da súa voz autorizada, a solidaridade entre compañeiras fronte á precarización ou a externalización e a súa autonomía e capacidade de organización como suxeito político emerxente. A aparición deste movimento na esfera pública atenta contra unha das características definitorias da reproducción, que é precisamente o manterse invisible mesmo para quen limpa ou para quen coida. Coa súa indiscreción, as Kellys expoñen a esencialidade e a universalidade das tarefas de infraestructura do coidado. A clave do seu éxito é, de novo, como no caso de Sarayaku, no caso das amazónicas e no caso da selva vivinte, o seu carácter multinivel. Neste caso, non só interpelan os empresarios dos hotéis, quedándose así no nivel laboral, senón que entran nos parlamentos, nas sedes dos partidos políticos, nas sedes dos sindicatos, non só a nivel autonómico ou estatal, senón tamén internacional, chegaron ata o Parlamento Europeo. Elas, ademais, chegan ata os propios potenciais hóspedes, é dicir, ata a cidadanía, facéndoos como beneficiarios da súa loita. Polo tanto, móvense tamén nos planos social e político. O movimento das Kellys non é só unha loita polos dereitos laborais, que tamén, senón e, sobre todo, unha fenda na dicotomía dos espazos público e privado que constitúe o sistema capitalista neoliberal, toda unha loita de fronteiras, que se solapa cunha loita de clases e de sexo-xénero. Non imos esquecer que son un colectivo feminizado e etnizado. Coa súa articulación, as Kellys apuntan unha linterna ao sistema sexo-xénero, evidenciando así a ligazón dos fíos da precariedade coas ocupacións tradicionalmente femeninas, sinalando as contradiccións, alimentando, polo tanto, a reflexión que nos achega a xustiza social e política. Logo destes 5 retratos máis que esquemáticos, quixera rematar a miña intervención como a comecei, pero dende a práctica. Vivimos tempos difíciles, pero tamén tempos de solidaridade e entendemento, que diría a líder de Sarayaku e das amazónicas, Patricia Gualinga, coincidindo neste caso con Fraser. Tempos nos que un pequeno pobo indíxena e un colectivo de mulleres introducen novos elementos no debate global dun modo que non estaba contemplado. Coa súa proposta de selva vivinte, Sarayaku e as mulleres da selva aportan unha alternativa na busca de solucións para afrontar a crise actual. Por outra banda, coa súa articulación, as Kellys mudan o conto da cincenta e mostran que hai outras perspectivas e outras alternativas. Vivimos tempos interesantes, sí, nos que o bo facer dos colectivos marcados fai boa a sentencia de Amorós de que a visibilidade virtual se impón máis alá do panóptico. Vivimos tempos nos que a toma de terra, como lle gusta sinalar a María Xosé Agra, segue sendo a peza clave para poder cambiar a forma de pensar e vivir o mundo. Vivimos tempos de recoñecemento e de escoita, tempos de xustiza. Sen dúbida, hai motivos para a esperanza. Gracias. Bueno, a mí solo se me ocurre una palabra, qué placer. Qué placer escucharte. No, de verdad. En un momento que creo que la desesperanza, con lo que vemos en las aulas todos los días, en la vida, en los telediarios y tal, nos cubre a todas, es un placer porque a unas, de un modo muy especial, de verdad, lo mejor desde la ética, que es un discurso bueno de verdad y además estéticamente bello. Enhorabuena. A mí me ha impresionado, de verdad. Sí. Bueno, tiene la palabra ahora Raquel. Raquel, ¿no? Ah, perdona. El que quiera. Ahora ya dos. Bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quero dar as gracias por a organización desta xornada e por convidarme a esta rodeada de mulleres tan interesantes.
bueno, cando me propuxeron participar nesta xornada, considerei que sería acaído visibilizar o papel como activista feminista de María Xosé Agra. Ben é certo que as filósofas e os filósofos son activistas teóricos en si mesmos que alimentan os marcos e os discursos dos movementos sociais, mas coido que esta faceta como pensadora feminista estará ben cuberta polas miñas compañeiras, de modo que a miña intervención vai abordar de forma resumida o devir do movemento feminista organizado en Galicia en relación coa traxectoria de María Xosé Agra como activista feminista organizada. Os feminismos fráguanse a raíz da converxencia de transformacións políticas, económicas, culturais e sociais. Cabe dicir que nos anos a finais dos 60 o movemento feminista non nace da nada, non nace dun baleiro, senón que se trata dun proxecto político, social e cultural que conta cunha teoría propia e con máis de 3 séculos de historia, ao longo dos cais reaparece unha e outra vez desafiando a hexemonía masculina co fin de acabar coa subordinación e opresión das mulleres. Na década dos 70, as sociedades occidentais víronse sorprendidas pola erupción dos feminismos, o que provocou que as Nacións Unidas proclamaran o ano 1975 como Ano Internacional da Muller. No Estado español morría o ditador Francisco Franco e tiñan lugar as primeiras xornadas pola liberación da muller na clandestinidade. A raíz destos acontecementos saen da clandestinidade ou nacen numerosas organizacións feministas ao longo de todo o Estado vinculadas a partidos enmarcados na loita antifranquista. As súas impulsoras eran mulleres novas que procedían de diferentes militancias e participacións no espectro da esquerda. Dentro deste grupo podemos ubicar a María Xosé Agra, que, sendo moi nova, se achega ao feminismo a través dos encontros do Movemento Democrático de Mulleres na clandestinidade e xa nunca máis quitará as lentes feministas. En Galicia, ao longo do ano 1976, créase a Asociación Galega da Muller, a Asociación Universitaria para o Estudo da Problemática da Muller no ámbito universitario, preséntase públicamente o MDM, vinculado ao Partido Comunista, que levaba en activo dende os anos 60, e comeza a organizarse a Asociación Democrática da Muller Galega, vinculada ao Partido dos Traballadores. Tras 40 anos de ditaduras feministas, tiñan todo por facer, comezan a examinar as leis, as costumes e as crenzas e critícase o modelo sociosexual dominante que fora reforzado polo franquismo. Nestes primeiros anos sucédense as reunións, as lecturas, os debates e as manifestacións en favor da recuperación dos dereitos e das liberdades políticas das mulleres en contra das leis misóxinas discriminatorias do franquismo que castigaban o adulterio, impedían o control da capacidade reproductiva das persoas, negaba o dereito ao divorcio e os dereitos sexuais e limitaba a capacidade de acción das mulleres. Todas as reivindicacións dos feminismos nesta época formaban parte, en outras, formaban parte dun amplo programa de crítica e de rehabilitación sociopolítica que cuestionaba as bases da sociedade. Todas as organizacións anteriormente mencionadas van ir articulando grupos de mulleres organizadas en diferentes núcleos do país, de forma que pouco a pouco se vai ir tecendo unha rede de relacións de cooperación entre colectivos, tanto a nivel nacional como estatal, que será importante para a coordinación das campañas e das accións. Pero tamén vai existir certa competencia polos recursos e polo liderazgo simbólico do movemento. Unha competencia que é habitual entre as organizacións dentro dos movementos sociais, en a que neste caso influen as rivalidades existentes entre os partidos políticos aos que están vinculadas estas organizacións e a identificación destas coas diferentes correntes feministas.
Na esquerda, as mulleres atoparon formulacións que lles permitiron entender e explicar a situación de subordinación das mulleres, así como poñer en cuestión as desigualdades entre os sexos. Así como poñer en cuestión os desequilibrios de poder e as ordes xerárquicas que estruturan a sociedade e que manteñen as desigualdades entre os sexos. Pero as relacións cos partidos foron realmente complexas, xa que estes temían a autonomía das súas compañeiras feministas que estaban desafiando tanto a política tradicional como a política radical ao introducir novas demandas, tratando de desdebuxar a liña trazada entre o público e o privado. María Xosé Agra, que proviña da Larga Marcha, un partido maoísta que se funde co PT, contábanos que nel se abordaban algunhas cuestións que formaban parte da xenda feminista. Sen embargo, sempre existían tensións sobre a importancia que se lle debía dar a estas demandas nun contexto de transición no que se abrían oportunidades políticas para os partidos. Polo que normalmente se incorporaban algunhas demandas asumibles aos programas dos partidos, pero había cuestións que quedaban fora porque eran demasiado, se consideraba que eran demasiado estridentes. Esta situación avivaba o debate entre as feministas que estaban a favor da dobre militancia e aquelas que crían na necesidade de separarse dos partidos e militar só no feminismo. Entre finais dos anos 60 e comezos dos 80 saen do prelo os primeiros ensaios feministas galegos, refírome a Muller en Galicia e Recuperemos as mans de María Xosé Agra e Cartas a Rosalía de Teresa Barros. No primeiro ensaio feminista galego aborda... de María Xosé Quiza. No primeiro ensaio feminista galego abórdanse cuestións que xa se comezaban a tratar nas reunións de moitas das organizacións feministas do momento, como a conciencia de que a situación de opresión da muller galega se vía agravada pola colonización e o atraso económico que se daba na súa terra. De feito, na maior parte dos manifestos das organizacións existentes faise referencia á cuestión nacional porque considero que dentro do marco de oposición á ditadura do que proviñan as feministas, as reivindicacións de autodeterminación e de loita polas liberdades e os dereitos do pobo galego tiñan un peso moi importante. Outros temas que se abordan neste ensaio son a desmitificación da existencia dun matriarcado galego, a idea da muller galega forte e a comparación da valoración social entre a muller e a lingua galega. Cuestións que logo serán retomadas nos anos 80 por outras compañeiras feministas coa intención de desterrar os tópicos anclados na cultura galega e tamén de criticar tanto o sistema patriarcal galego como o pensamento galeguista e nacionalista no que conflúen estes mitos como elementos diferenciadores na nación galega. A finais dos 70 terá lugar o debate entre o feminismo da igualdade e da diferenza, que aquí tamén dará lugar a escisións, concretamente na AGM. Nos 80 créase o colectivo feminista independente galego que xunto á FIGA, a organización que nace da escisión da AGM, representa o feminismo da diferenza no país. Ademais, saen á luz as primeiras revistas feministas galegas, a Saia, ditada polo colectivo feminista independente galego, Andaina, vencellada á AGM, e a Festa da Palabra Silenciada da FIGA. Nesta década, o feminismo concéntrase en torno á loita contra as agresións sexuais, contra a violencia que sufren as mulleres, contra o militarismo e a defensa do traballo das mulleres nun momento de crise económica no que eran as primeiras en ser despedidas no ámbito laboral. Por outra banda, no nacionalismo de esquerdas créase a Comisión da Muller na Asamblea Nacional Popular Galega a raíz da reunión dun grupo de mulleres feministas. María Xosé Agra foi unha das impulsoras da comisión
do feminismo no ámbito do nacionalismo, un campo no que costou moito que se aceptara ou que se tolerara o feminismo. De feito, nos anos 70, tiñase a idea de que as feministas eran burguesas españolistas que podían destruir a unidade nacional necesaria para levar a bo termo o proxecto político que tiñan en mente. De feito, non será ata mediados dos anos 80 cando xurden os colectivos feministas da esquerda galega ou mulleres nacionalistas galegas no seo do BNG. Tras esta etapa de eclosión que se vive cara a finais dos 70, iníciase unha fase con menor presenza pública, o cal non quere dicir que as feministas deixen de traballar. Nestes anos, María Xosé Agra comeza a centrarse máis na reflexión teórica sen deixar de lado o activismo. No ámbito sindical, pelexa pola creación dunha Secretaría da Muller no Sindicato Nacionalista CXTG e tamén na CIGA, onde se producen debates moi duros en canto ás cuotas e a entrada das mulleres e os repartos de poder. Ademais, intégrase nun grupo de mulleres que se reúnen ao redor do lema Nos mesmas para conseguir a creación dun Instituto Galego da Muller que foi rexeitado no Parlamento. Neste contexto, xéranse debates entre as organizacións feministas partidarias do feminismo institucional e aquelas que se identifican cunha liña independente e de clase, o que vai incidir na perda de unidade no movemento durante os anos 90. Pola contra, a finais dos 80, comezábase a desenvolver o feminismo académico coa organización de grupos de investigación que traballaban na liña dos estudos feministas. Na Universidade de Santiago de Compostela, un grupo de profesoras e investigadoras da sección de filosofía, entre as que se atopaba María Xosé Agra, propóñense examinar as aportacións da teoría feminista á filosofía e á teoría social. A cooperación e o intercambio de perspectivas serán características do modo de facer deste grupo. E no ano 1989, a Universidade concédelles o proxecto de investigación Mulleres, Discurso, Poder e Cultura, aportacións recentes da teoría feminista, filosofía e teoría social, do que xurde posteriormente, en 1997, o libro Corpo de Muller. Outras organizacións feministas do ámbito institucional nas que participa María Xosé Agra nos anos 2000 serán a Comisión de Igualdade da Universidade de Santiago de Compostela, a Comisión de Xénero do Consello da Cultura Galega, que posteriormente pasará a chamarse Comisión de Igualdade, e o Centro Interdisciplinario de Investigacións Feministas e Estudos de Xénero. Por último, e xa vai rematando, gustaríame salientar a importancia dos aportes teóricos de María Xosé Agra á construción dunha futura historia política do movemento feminista en Galicia que todavía está por facer. Coido que os seus artigos son fundamentais para as investigadoras que se achegan a esta cuestión porque son unha guía dos camiños que aínda hoxe non foron explorados en profundidade. Refírome ás especificidades do movemento en Galicia, ás súas modulacións e ás súas contribucións, sendo necesarias as comparacións con outros feminismos. Cabe destacar os seus traballos sobre o pensamento feminista en Galicia e algunhas cuestións fundamentais que apunta como a idea de que o movemento feminista en Galicia estivo atravesado pola cuestión nacional e o desenvolvemento da crítica feminista no ámbito literario, fomentado por iniciativas como Festa da Palabra Silenciada, que xeraron unha importante explosión literaria na que se expresaron os conflitos e se normalizaron as posicións de xénero, de clase e de nación. Muchísimas gracias. Bueno, gracias y enhorabuena, Raquel. Yo, como no me puedo estar callada ni bajo el agua, decirte que hay muchísima gente que cuestiona la memoria y, evidentemente, tener memoria es esencial. Por eso yo creo que hoy es un lujo contar aquí con una historiadora y destacar, además, la inmensa generosidad que has tenido, porque la mayoría de la gente muy joven viene y estaría interesada en contar pues, lo que estoy haciendo ahora y tal, y has tenido
la inmensa generosidad de dedicar un tiempo público entre gente, bueno, que puede parecerte muy interesante a contar lo que es la memoria de las que ya vamos perdiendo la memoria. No María, pero las demás. Tiene la palabra Natalia. Escoítaseme? Sí. Bueno, pois moi bo día. En primeiro lugar, dar as grazas ás organizadoras desta xornada por convidarme. Para min é unha honra inmensa poder estar aquí nesta homenaxe, celebración dedicada a María Xosé Agra. Non poido evitar comezar, aínda que me robe uns minutos da miña intervención, dicindo que igual que para as miñas compañeiras, e antes explicaba Carmen, que María Xosé é unha mestra no sentido máis amplo da palabra, unha persoa cunha mirada e unha voz a que moitas necesariamente temos que acudir de forma reiterada. No meu caso, teño que decir que, ademais de sentir unha profunda admiración intelectual, tamén sinto moitísimo agradecemento e afecto. Tiven a sorte de coñecela fai xa 15 anos, preparando esta intervención. Non me podía creer que pasara tanto tempo, pero sí que foi no 2007, cando, sin coñecela de nada, pois me puxen en contacto con ela para convidala a participar nun seminario de teoría política feminista que organizábamos desde o Instituto de Ciencias Políticas e Sociais da Universidade Autónoma de Barcelona. Quería convidala a explicarnos o contrato sexual de Carol Pateman. A súa reacción, sin conocerme de nada, como vos digo, foi moi positiva, moi xenerosa desde o primeiro momento, e non só viu, sino que, ademais, eu que daquela era bastante noviña, me deu vos consellos para deseñar un pouquiño mellor do que estaba facendo aquel seminario que era a miña primeira incursión na teoría política feminista. Teño que decir tamén que lembro como se fora hoxe que aquel día, naquel seminario, despois de que ela fixo a súa intervención, o público ficou mudo, literalmente mudo. María Xosé estaba super preocupada, se a súa intervención resultara densa, e o que pasou foi que fixo unha intervención tan boa, tan sumamente brillante, que o público realmente quedou sin palabras e absorto na obra de Pateman. A partir dese momento, tiven a sorte de manter o contacto con ela e no 2010, lembro tamén que para min foi un momento importante cando puiden regresar a Galicia, pois deume unha acollida moi calurosa e nunca llo dixen, pero non sei se é consciente, foi determinante unha conversa con ela na Facultade de Filosofía, no seu despacho, nun momento de moitas dúbidas e incertezas profesionais. Os seus consellos foron os que decantaron a miña decisión de facer a tesi de doutoramento. E nese sentido, María Xosé, ademais de por outras moitas cousas, estareiche sempre agradecida porque era o que realmente desexaba. Hoxe pedíronme que explicase un pouquiño a miña liña de investigación, que tamén se enmarca dentro dos estudos feministas. Eu son politóloga e, polo tanto, un pouco o meu punto de partida, a miña disciplina é a ciencia política. Nese senso, durante as últimas décadas, o meu obxecto de estudo principal foron as políticas de igualdade de xénero. Froito das, como xa saberedes, das demandas e mobilizacións dos movementos feministas, a partir da década de 1970, xurde unha nova área ou sector de goberno na maioría dos estados occidentais que ten como cometido específico promover a igualdade entre mulleres e homes. Xurde o que algunhas teóricas viñeron denominar feminismo institucional ou feminismo de Estado. Paralelamente, no campo do análise das políticas públicas, aparece unha nova subárea de estudo que na literatura anglosaxona se veu denominar Feminist Comparative Policy, que tratou de explorar como, por que e con que finalidade os Estados responden ás demandas sociais relativas aos dereitos das mulleres e á igualdade de xénero. Dentro desta subárea tamén se fai moito fincapé,
porque foi unha das razóns polas cales xurdiu, non? Nas lagoas empíricas, non? E nos nesgos de xénero, na metodoloxía relacionada cos estudos do Estado e das políticas públicas. Trátase dun campo de estudo moi prolífico a nivel internacional dende a década de 1980. O meu traballo enmárcase neste campo de estudio e, a través do mesmo, por exemplo, tense analizado como as desigualdades entre mulleres e homes se converten nun problema público, como comezan a entrar na axenda política. Neste senso, como ben ten sinalado a propia María Xosé, conceptualizar e politizar, polo tanto, non é unha cuestión menor, ni moito menos, como se conceptualiza a subordinación das mulleres, como se definen as desigualdades entre mulleres e homes como un problema público. Aquí a teoría política feminista xoga un papel fundamental para que poidamos levar a cabo toda esta análisis. Grazas á teoría política feminista, a filosofía política feminista, o termo xénero foi dotado de rango teórico, aínda que, despois de varias décadas, como moi ben María Xosé ten analizado, é un termo que ten as súas dificultades e os seus problemas, agora sabémolo. Enténdese tamén, grazas á teoría política feminista, o carácter estructural das desigualdades entre mulleres e homes. Rómpese a dicotomía público-privado e formúlase a necesidade de aprofundar na democracia e de estendela a todos os ámbitos da sociedade e tamén á esfera privada ou doméstica. Neste senso, as injustizas que se producen no ámbito privado, as desigualdades na vida cotiá das mulleres, a violencia contra as mulleres, pasan a ser consideradas como un problema público e, polo tanto, político. A teoría política feminista encargouse de realizar toda esta crítica e toda esta elaboración teórica na cal, María Xosé ten feito achegas, como amosaron todas as miñas compañeiras, moi importantes. E todo este traballo teórico é a base sobre o cal as politólogas tamén tratamos de construir a nosa achega empírica. Partindo desta área de estudo, como vos decía, o meu obxecto de investigación principal durante a última década e no cal focalicei a miña tese de doutoramento foron as políticas de igualdade de xénero desenvolvidas polos concellos galegos. Por unha banda, tiña moito interés neste nivel de goberno porque tiña xa unha experiencia profesional implementando estas políticas en Cataluña e era moi consciente da importancia que tiñan no sistema político multinivel español e, por outra banda, tamén vimos que había un baleiro grande na literatura sobre as políticas de xénero en relación a este nivel de goberno, porque a maioría das investigacións, tanto en España como a nivel internacional, se focalizaban no nivel estatal e, en menor medida, no autonómico. Deste xeito, a partir desta primeira investigación, puden describir estas políticas no ámbito municipal galego e tamén analizar algún dos factores que influen nas mesmas. Tras un traballo de campo bastante intenso, puiden, por exemplo, identificar e analizar as institucións ou organismos que foron creando os concellos galegos desde finais dos 80 para promover a igualdade de xénero, as denominadas concellarías da muller ou igualdade, os centros de información ás mulleres, os consellos de participación ás mulleres. Puiden tamén examinar os recursos dos que se dotaron estas institucións, corroborando que estes recursos eran moi escasos e que dependían en boa medida das subvencións das administracións doutros niveis de goberno, e isto denotaba tamén o papel ou a posición que tiña na axenda política esta problemática, e foi, ademais, esta escasez de recursos identificado como un hándicap para poder darlle continuidade e consolidar estas políticas. Tamén vin que o personal destes organismos en moitas ocasións estaba contratado de forma moi precaria, con contratos temporais, a tempos parciais, e, ademais, que predominaban perfís
de tipo moi asistencial, moi focalizados na atención individualizada a mulleres e non tanto perfis máis focalizados a tratar de poñer en marcha a estrategia do mainstreaming de xénero, da transversalidade de xénero en todas as políticas. Isto, en canto á estrategia política, que tamén puiden analizar, a conclusión principal foi que moi poucos municipios estaban realmente adoptando un enfoque transformador das desigualdades de xénero. Isto, sin dúbida, remítenos de novo á importancia da definición do problema e do deseño das políticas, onde a teoría feminista está, pero debera estar aínda moito máis presente. Esta ausencia dun enfoque transformador reflectíase tamén, por exemplo, nas actuacións que levaban a cabo os municipios. Por exemplo, as actuacións vinculadas ca promoción da igualdade dentro das propias organizacións, estoume referindo dentro da propia organización municipal, estoume referindo a cuestións como a formación de xénero de todo o personal municipal para que poida pensar e deseñar as políticas cunha perspectiva de xénero, desagregar a información por sexo para poder analizar as problemáticas con esa perspectiva, elaborar orzamentos con perspectiva de xénero, pois eran actuacións que tiñan unha presencia realmente minoritaria. Por outra banda, se ven a maioría de municipios levaban a cabo un gran elenco de actuacións en materia de igualdade dirixidas a toda a cidadanía, poucos, ou en menor medida, traballaban cuestións vencelladas coa corresponsabilidade, por exemplo, dos coidados, ca promoción dunha nova organización dos usos dos tempos. Polo tanto, puido verse claramente como nesas políticas ese carácter transformador das desigualdades entre mulleres e homes, de cambiar esa subordinación das mulleres, tiña aínda moito camiño por recorrer. Doutra banda, en canto aos factores que influen nestas políticas, os resultados deste traballo empírico do que vos estou falando revelaron que a presencia nos municipios do movemento de mulleres e especificamente de organizacións feministas era o factor con maior impacto. Naqueles municipios, concellos, onde as organizacións feministas estaban presentes, estas políticas estaban máis desenvolvidas. Tamén se veu que o partido político no goberno sí que ten impacto e influencia nestas políticas. Neste caso, a legislatura que eu primeiro analicei, 2009-2011, víase que nos municipios gobernados polo BNG era onde había máis probabilidades de que estas políticas estivesen máis desenvolvidas. Isto valida a hipótese que se ten plantexado en outros estudos a nivel internacional, que os partidos máis ubicados á esquerda normalmente teñen máis interese, máis vontade en comparación cos ubicados máis á dereita, en promover estas políticas. Outro resultado tamén relevante foi que a representación descriptiva das mulleres nas institucións locais, a presenza de concelleiras, neste caso nos plenos municipais, tamén tiña influencia. Nasqueles concellos onde había menos dun 30% de mulleres concelleiras, había máis probabilidades de que estas políticas tivesen menor nivel de desenvolvemento. Actualmente continuo traballando nesta mesma liña de investigación, examinando a evolución destas políticas durante a última década e analizando, por exemplo, o impacto que tuvo a gran crise económica do 2008, aquí empezou a notarse sobre todo a partir do 2010 sobre estas políticas e máis recentemente o impacto do COVID, tamén da crise do COVID nestas políticas. Así mesmo, nun marco dun proxecto de investigación, estamos xusto agora tratando de
de aplicar o traballo que realicei en Galicia, tratar de aplicalo a nivel español, a nivel estatal, porque, como vos dixen, hai moi poucas investigacións, temos moi poucas investigacións empíricas que nos expliquen que o que está acontecendo no ámbito municipal en relación a esta área de goberno. Non quero tamén deixar de salientar que se ven todas estas investigacións nas que estou traballando son de tipo empírico, están necesariamente sustentadas na teoría política feminista. A teoría normativa é fundamental na ciencia política, é a que nos axuda a orientar a nosa axenda de investigación, a seleccionar o noso obxecto de estudio, neste caso, a igualdade de xénero, as políticas de igualdade de xénero, a formular as preguntas de investigación que son pertinentes e as hipótesis que vamos a tratar de corroborar e, sobre todo, a poder despois analizar e interpretar os resultados dunha forma crítica, non? E para ir acabando e non exceder o meu tempo, non sei se xa o excedín, quixera tamén rematar facendo fincapé na necesidade que eu creo que é moi necesario promover a interdisciplinariedade. Penso que é imprescindible que disciplinas, neste caso como a ciencia política e a filosofía, pero tamén outras ciencias sociais, esta mesa é unha proba, é imprescindible que manteñan o diálogo e o intercambio constante porque compartimos obxectos de estudo ou dimensións dun mesmo obxecto de estudo, e as nosas respectivas visións e perspectivas necesitan, enriquecerse, complementarse e, en todo caso, sumar esforzos para poder facer unha análise crítica, unha lectura crítica e feminista da nosa sociedade tan necesaria nestes tempos. Neste senso, a obra de María Xosé Agra é moi valiosa para as politólogas que estamos traballando sobre xénero e política. Creo que debemos facer máis esforzo por facela visible e por reivindicala e rematar agradecéndoche moitísimo, María Xosé, toda a túa contribución teórica e todo o teu compromiso co feminismo, coa igualdade e coa xustiza. Moitas grazas. Gracias, Natalia. Esto ya en un código privado entre tú y yo, que esto sí que no lo entienden los demás. Ves cómo eras necesaria. Bien, llegado aquí, creo que queda, si las autoridades pertinentes lo autorizan, al menos media hora para poder intercambiar ideas o si queréis preguntar algo a las personas que comparten la mesa, quien quiera. A ver, Nieves. Bueno, dalle como máis. Bueno, nada, eu intervir aquí en relación con esta mesa, donde está un pouco os camiños abertos, non, por María José. Cristina antes falaba de aquel seminario no que traballamos xuntas, que María José nos pasaba esos artigos que ás veces non podíamos ni leer, verdad? Pero chegábamos ali e sempre aquilo era moi fértil e foi moi importante para todas nós. Entonces, aquí hoxe están tamén en continuidade con esas brechas abertas para o feminismo por María José, concretamente na Facultade de Filosofía, novas investigadoras que influídas por ela, facendo as súas teses, en fin, e que son, dá gusto escoitalas, como decía Cristina. Entón, eu quixera recordar en relación con eso, porque é un camiño que tamén elas teñen por diante,
ese difícil equilibrio que as espera e no que María José tamén foi un exemplo, un referente, o equilibrio entre o traballo e a vida. Antes decía Marían, como foi capaz de sacar todo adiante? Pois foi capaz. E entón hai que recordar que os traballos na universidade, as teses, as publicacións se fan mentras os nenos son pequenos, e se chega a clase ás veces sin dormir ou dormindo moi pouco, como fixo ela, e que temos compañeiros nas casas, que temos nais despois que hai que cuidar en momentos determinados, que temos irmáns aos que hai que atender, e ese equilibrio, pois esas tensiones eu vivín moi de cerca como as vivía María José, como as compartíamos, e tamén resaltar a súa atención a esos aspectos como compañeira, a súa escoita tamén a esas cuestiones, a escoita constante, o acompañamento. Está o Xi aquí e sabe do que estou falando, verdad? Entón, eu non quixera deixar pasar, tamén sumar a ese recoñecemento, a ese agradecemento, esa escoita dela, a esos aspectos que creo que moitas das que estamos aquí, porque somos feministas, pero ela tampouco se librou desos mandatos de xénero e tampouco moitas de nós e seguramente tampouco moitas das que estades aí, e en eso tamén un exemplo María José. Gracias, compañeras. Ben, bos días. Eu non querería abusar de ter a palabra porque vou poder intervir pola tarde moderando unha mesa, pero creo que a sesión que acabamos de ver é unha das fotografías máis desexadas de María Xosé Agra, que sempre pensou que a acción e o pensamento tiña sentido pensando no presente e no futuro. Bueno, eu estou usurpando aquí o lugar do obxecto de homenaxe, que tamén é suxeito, pero creo que realmente é un grande motivo de alegría ver que tendes tantas cousas tan interesantes, tamén diversas e complementarias entre mans. Por lo tanto, parabéns polas vosas intervencións. Eu querería alargar un desafío. Falamos moito da extensísima obra dunha tal María Xosé Agra, que agora podemos ler na web do Consello parcialmente, pero cando eu coñecín a Agra e sobre todo cando a recoñecín desde Barcelona, porque foi desde Barcelona onde tive a ocasión de ver non só traballo feito, senón que valor tiña para o feminismo peninsular. Entón, eu pregúntome se algunha de vos poderá botar adiante unha das carencias que temos na sociedade galega e é reunir os textos de María Xosé Agra que poidan estar máis dispoñibles noutros formatos. María Xosé sabe que eu insistí moito nesta cuestión dos libros e creo que hai ferramentas moi poderosas, ferramentas conceptuais moi poderosas na súa obra. Para iso fan falta complicidades desde distintos lugares, poder lela desde distintos lugares, tanto desde a academia como a un nivel máis aberto. Falo eu, e o mellor eu debería asumir parte deste traballo, non sei, non me desmarco, pero creo que é un traballo que podemos facer e que deberíamos facer desde os nosos lugares. Marco vos deberes e nada, de novo, moitos parabéns polas vosas intervencións. ¿Queréis coger el trabajo?
A ver. Eu, como Elena, pon deberes para as das mesas, sí. Eu tampouco quixera, xa falei un montón, pero bueno, un pouco de medo. Otra discretita que claro, tampouco habla nunca. Efectivamente. Sí, bueno, desde logo que para amenizar a mesa, que foi estupenda e maravillosa, pero tamén preguntar, venga, así, porque como rematou Natalia e me deixou así un pouco preocupada, no que dixeches, sí, un pouco en relación tamén, pois, un pouco co que se foi poñendo sobre a mesa, non? Dende a túa visión, ou calquera das que estades aquí, que sodes mozas investigadoras, en que punto estamos? Bueno, vamos, a mocidade é un concepto efectivamente difícil de definir onde... En que punto estamos, de dúas cuestións, do movimento feminista, que fan pouco se nos sea, oye, vos, efectivamente, e das políticas públicas de igualdade, donde, porque relendo os textos de María Xosé, que a verdade non me acordaría, pero era en reiteradas ocasións fala deste tema en concreto, da importancia das políticas públicas de igualdade fortes, e hai unha trayectoria de políticas públicas de varias décadas xa e paralelas, por lo menos desde que Raquel fai alusión a nos mesmas, e esa iniciativa legislativa popular, que creo recordar un ano antes de que se configure o Segapión, era aquel organismo como se chamaba, ata hoxe, porque hai momentos en que parece que estamos en bucle, en bucle, a veces a nivel de concellos, de consellería, de ministerio, es decir, que cuestións se avanzaron, tes unha perspectiva un pouco privilexiada, porque, por exemplo, Yolanda fala dos novos suxeitos emerxentes, se anade unhas cuestións, bastante novedosas ahora que pasa coa epistemoloxía da ignorancia, e igual nas políticas públicas de igualdade tamén temos unha parte, de epistemoloxía da ignorancia, do que non se inclúe en esos diseños, en certo conformismo, en repetición, temos o 25 de novembro, outra vez, os mesmos actos, como que visión das mulleres se dá como víctimas, como asentes, así temas super fáciles, para antes de comer. Sí, como... Perdón. Natalia. Bueno, é unha pregunta complicada, pero centrome nas políticas de igualdade. Eu creo que ademais ontes coincide que xusto presentei o pensamento e un pouco a vida de Alejandra Kollontai, e é como super doloroso como todos os avances que ela conseguira se eliminaron en un plis-plas. O sea, é algo que, se o miras desde unha perspectiva histórica, tamén nos dá unha lección do que creo que acontece unha e outra vez. Eu creo que as políticas de igualdade, os avances en materia de igualdade, non son irreversibles, é dicir, non avanzamos e xa está, non. Eu creo que estamos continuamente avanzando e retrocedendo. E, por exemplo, pola parte que a min máis me toca concreto, o impacto, por exemplo, da crise económica do 2010 sobre as políticas de igualdade no contexto español, porque aquí tamén hai que contextualizar, depende de onde poñas o foco, houve retrocesos en todos os ámbitos. Todos somos conscientes, non? Elimináronse os presupostos, os recursos de igualdade reducíronse de forma drástica, elimináronse os organismos de igualdade directamente, utilizouse a crisis como unha excusa para levar a cabo retrocesos que pensábamos que non se iban a producir no ámbito institucional e tamén na axenda política. Houve retrocesos claros na axenda política. A nivel teórico, eu creo que a nivel teórico nos últimos anos, en materia de e a nivel de teoría política, que temos máis que diagnosticado moitos dos problemas, que temos traballado moito tamén no análisis de políticas de que o que hai que facer, de como definir os problemas, de que políticas hai que levar a cabo, onde atopamos problemas inmensos é na implementación e na posta en marcha desas políticas. E iso, por unha banda, ten que ver con vontade política, claramente, e, por outra banda, pois, bueno, ten que ver tamén con moitas resistencias que hai
nas organizacións públicas e en todas as organizacións que tamén ten que ver co patriarcado que permanece, non? Que falta xa non de vontade política, sino que a falta de vontade técnica individual de tratar de avanzar nas políticas de igualdade. E para non simplificar demais, tamén o contexto da gobernanza multinível, da multiplicidade tamén de actores que interveñen pola complexidade que ten a igualdade de xénero, pois sí que hai dificultades, ao mellor tamén que veñen de aí para implementar estas políticas. Pero antes deso está todo o tema da vontade política, eu creo, e a proba é iso, que cada vez que hai unha crisis hai retrocesos en materia de igualdade, en materia de dereitos de mulleres e en materia de políticas. E non é da hora. É dicir, se repasamos a historia e en diferentes países acontece continuamente. E neso temos un problema grande as mulleres, claro. Eu quedome con esta parte do movimento feminista. Yolanda quería completar algo. Bueno, eu quería simplemente dicir que eu, dende a perspectiva da teoría feminista de políticas públicas, ainda non me metí por agora, digo que, como gusta decir María Xosé Agra, son vellos problemas con novas roupaxes, pero tamén temos novas perspectivas e aí entra precisamente a memoria, toda esa experiencia. É verdade que hai retrocesos e hai momentos de estancamento, pero tamén temos todo ese know-how, como noutros momentos sí puidemos avanzar e apañar todo iso con todas as ferramentas que nos favorece, por exemplo, a extensísima obra de María Xosé que está en progres, porque por sorte vai a ser unha clase pasiva moi activa e, polo tanto, segue todas esas publicacións que están xa na web, imos ter que ir facendo actualizacións moi periódicas, dannos ferramentas que nos van a axudar a volver a emprender as batallas que quedan moitas, pero non é isto un eterno retorno, non estamos sempre dando voltas ao mesmo, senón que estamos facendo, pero engadindo sempre novas perspectivas, novos matices, que ao final son os que nos van a axudar a seguir con optimismo, porque non nos queda outra. Creo que sí que temos que ter esa memoria, pero tamén temos que ter memoria, e a veces creo que temos menos da que deberíamos, dos retrocesos, de cando se producen os retrocesos e de como se producen os retrocesos, para tamén desenvolver ferramentas, estrategias, porque sabemos que a primeira de cambio, todo o que levamos construindo de forma sempre con moitas dificultades, a primeira de cambio vense abaixo e dá igual que haxa estruturas institucionais, que haxa o que haxa, que é relativamente, ou leis, legislación, que se tira abaixo de forma moi rápida. Entón, creo que tamén esa memoria dos retrocesos que moitas veces non está presente, o que olvidamos, e olvidamos tamén o que había, os avances que se produciran por eso mesmo, creo que tamén é importante, traballar nesa línea. Sí, nese sentido é moi importante que intentemos desactivar esos discursos de que está todo feito tamén, eses discursos neoliberais, de ultradereita, que din que xa está, xa somos iguais, xa non hai nada máis que facer, que precisamente invisibilizan, deixan de recoñecer todo ese avance e todo o traballo que non está feito sen máis, senón que se fixo con moitísimo traballo e que claro que hai que defender, o que non quita que hai que seguir, porque non temos outra. Si nadie os pregunta algo, quería preguntaros una cuestión que está de rabiosa actualidad. ¿Qué pasa con el tema de esa conflictividad que se está manifestando ahora a través de la ley trans entre las viejas feministas y las feministas del momento actual, las que tienen popes? Una facilita para acabar, una facilita, las popes en la política ministerial, la situación tal. Una idea, ya os lo voy a centrar para María tal, mayor, polémica. Es una cuestión que están creando los medios, también hay un problema aquí de comunicación que no se ha hablado, es un problema que están creando los medios, es una realidad. Hay una situación en este momento de como todo, le ha llegado al feminismo esta política de tweets, esta política de 140 caracteres, esta política de tengo una consigna, soy Dios y ya no quiero pensar ni decir nada más. A ver, la juventud. Tema facilito para acabar, non? Bueno, eu creo que é unha posta en práctica do divide e vencerás, unha reacción a eses grandes marchas dende 2019 prepandémicas do feminismo articulando esas novas xeracións sumando esa loita feminista,
entón, pois, o capitalismo neoliberal ten que meter man. Solo hai É eso. unha maneira de dividir aí. Eso parece que é o que articula. Hai moitísimo máis aí, é un tema moi complexo como para poder debullalo aquí en unha charla de precafé, non? Pero é... A ver si, Ana, A ver. ¿qué dices? Que hai que ir a comer. ¿Queréis alguna? ¿Tener la palabra? Bueno, eu creo que sí que hai unha parte do que dice Yolanda, pero sí que creo que hai un debate de fondo no que tampouco vamos a entrar, e tamén creo que hai a veces que estamos en unhos tempos en que tamén se banaliza moito a política, non? E o debate, e entonces ao final tampouco se entra no debate teórico de fondo, porque se entráramos no debate teórico de fondo igual sería máis fácil atopar puntos de encontro, e que nesa banalización da política e das diferentes posicións partidistas en relación a eso e un pouco tamén o que decía Yolanda, están contribuindo de forma negativa a que esta situación se estanque e esteñamos como estamos, o cal para min é triste, moi triste e moi negativo, claro. Bien, yo creo que ya que todo el mundo tiene apetito, sobre todo María, que nunca ha comido mucho, siempre ha sido absolutamente prudente en esa temática, creo que podemos dar con mucha satisfacción todas por acabada esta mesa. Gracias.